Oxe, Calandraca traenos dúas propostas para coñecer animais. Un que se titula Quen son crías de animais de Europa e outro Quen son crías de animais de África. Uns libriños para os máis pequenos, no que nunha primeira parte nos vai contando algunhas características desos animais e nunha segunda páxina descúbrenos quen é. A través destes libriños pois podemos descubrir do león, dos gorilas, dos hipopótamos, das avestruces, pero tamén de outros animais que nos son quizáis un pouco máis cercanos, como pode ser o lobo, ou o cisne, ou a cabuxa, animais máis próximos a nós.